Podes compartir, estupendo, grazas. Carmen, se queres silencio o teu micro mentras fai a conta atrás Ali, vale? Para que son non saia así ruido de fondo, porque así xa está en streaming para os que nos siguen por YouTube. Grazas. Bos días a todos e a todas, benvidos a este último webinario desta colección que tivemos este ano, de webinarios de formación que hoxe temos con Carmen Fernández. Queríamos aproveitar que pois un pouco o peche deste primeiro ciclo do proxecto Splendid, para darvos as gracias a Alicia Izaguirre, a miña compañeira que está hoxe na parte técnica e eu mesma, pois, primeiro, a todos os que nos acompañastes nos webinarios, tanto aquí en directo a través de Webex como na canle de YouTube, moi especialmente tamén para facer un recoñecemento ás 10 persoas coordinadoras de cada EOI, a Nancy, a Leti, a Tere, Cristina, Kerry, Marta, Isabel,
Carmen Rodríguez Begoña e a propia Carmen Fernández, a quen temos aquí con nós, porque foron un pouco as mediadoras e as transmisoras de información relativa ao proxecto, así que de verdade queríamos agradecerlle sinceramente o seu traballo. Nada, xa vos presento aquí a Carmen Fernández, que como vos digo é a coordinadora do proxecto Splendid na EOI da Coruña. Tamén, bueno, imparte o curso de modalidade semipresencial de inglés de C1 e tamén, bueno, é moi activa cos proxectos eTwinning. De feito, parabéns a EOI de Coruña por ese selo que vides de obter de eTwinning, ese recoñecemento como escola eTwinning, así que parabéns. Estamos desexando que hoxe nos contes un pouco, Carmen, pois as claves para poder incorporar os proxectos eTwinning ás nosas aulas. Xa te paso a palabra, desexando escoitarte. Moitas grazas, Diana. Síntome halagada polas túas verbas. E, bueno, simplemente dicirvos que iso, que saudo a todos os participantes, a todas as participantes, e que vou facer a miña presentación en galego, espero non meter moito a pata, así que perdoade se teño pois algún pequeno falliño. Bueno, pois imos xa a comenzar esa presentación contándoos un pouco como estamos facendo os proxectos eTwinning na Coruña. Bueno, comezamos primeiro por contar que son os proxectos eTwinning. Os proxectos eTwinning principalmente baséanse na aprendizaxe colaborativa. Trátase de facer un proxecto con socios de varios países e do noso. Tamén podedes traballar a través das embaixadas. Nese caso, o que fan os centros, por exemplo, imaginade que estamos falando dun colexio español no exterior. Bueno, pois o que se faría sería que eles traballarían a través da embaixada dese país, pero tamén do Servicio Nacional de eTwinning. Pero podedes facer traballos co estranxeiro. De feito, fixadevos nos números que acabo de poñer aí. Mirade cantos profesores, cantos centros escolares e cantos proxectos se desenrolan en toda Europa. Podedes traballar cos países pois, da Unión Europea, pero tamén hai outros países como, por exemplo, Xordania, Túnez, etc., que tamén poden participar en eTwinning. Ben, vou a ir un pouquiño rápido ao principio porque despois teño que pararme con outras cousas. Bueno, con eTwinning o que imos facer vai a ser pois, promover o plurilingüismo, multiculturalismo, ten unha dimensión europea e tamén é unha excelente ponte para proxectos Erasmus+, que é unha cousa que nos interesa moito agora. Agora, co tema da pandemia, pois non nos podemos mover, pero pronto, eu espero que moi pronto, imos poder desplazarnos por Europa. Se agora empezamos a facer proxectos eTwinning, imos ser coñecidos e imos empezar a ter moitos contactos, que despois van nos axudar para os nosos proxectos Erasmus+. De aí o interese en eTwinning. Tamén outra cousa que interesa moito é que xeralmente pensamos en eTwinning como proxectos para infantil e para secundaria. Pensade que aquí podemos traballar pode traballar FP, escolas técnicas, e tamén empeza a traballar a universidade. A universidade engadiuse a eTwinning a partir deste ano, de xaneiro. Xa poden traballar as facultades. Claro, o problema é se eses centros teñen formación, se os profesores están formados en eTwinning, e se eses centros teñen información sobre que xa poden participar en eTwinning. Sen embargo, teño que dicir e constame que grazas ao servicio español e grazas a eTwinning Europe están mandando información, están organizando webinars para formar os docentes nese sentido. Así que espero que dentro de pouco eles van a empezar a ter moito interese en facer proxectos. Canto dura un proxecto eTwinning? Bueno, isto vai a depender un pouco de vos. Podedes facer proxectos todo o curso, é dicir, se queredes facer un proxecto de 9 meses, sodes libres, podedes facelo. Pero o ideal, tal e como está a situación agora, eu recomendaría pois proxectiños máis pequenos. Facer unha cousa de 3 meses, de 2 meses,
funciona mellor. E tamén é moi boa idea facer proxectos que duren, por exemplo, comezar un proxecto en outubro que dure ata xaneiro. E despois, en febreiro, comezar outro que abarque até maio. Iso penso eu que sería unha planificación ideal, é dicir, non xuntar moitos proxectos ao mesmo tempo, senón ir espaciándoos un pouquiño polo curso. Tamén iso, calculade as vosas forzas e as forzas do alumnado. Estamos pasando un ano moi complicado co tema da COVID, estamos metidos todos en moitísimas cousas, están surdindo moitas cousas así de golpe, e tamén pensade no alumnado, non os saturedes con proxectos simultáneos. Por iso gustame moito o tema de varios proxectiños, pero non simultáneos. Ben, e-twinning é iso, é unha colmea onde todos imos facer algo. Vai haber socios fundadores, cada proxecto é sempre fundado por dous socios, por dous fundadores. Os fundadores soen ser de distintos países e a carón deles temos os socios. Os socios van a ser, pois, os profesores que van a participar no proxecto. Cantos socios poden participar? Pois non sei, se queredes meter a 10 socios, metedes a 10. Nos proxectos que estamos facendo este ano, no dos embaixadores, estamos, coido que somos 20 socios, unha cousa polo estilo. Pero, sen embargo, noutro, no que estamos facendo dentro do plan Proxecta, aí somente estamos 2 socios, estamos os fundadores nada máis. Canto recomendaría? Pois recomendaría máis ou menos 5 socios. 5 socios é un bon número, así podemos manexarnos todos ben. Ben, quen son os invitados? Os invitados son persoas que queren colaborar no proxecto. Pode ser unha institución, pode ser outro profesor, ese tipo de invitados. E despois están os alumnos. Cantos alumnos poden participar en e-twinning? Os que queirades. Ás veces matriculades a todo o grupo, pero ás veces vale a pena pois matricular alumnos individualmente. Por que? Pois porque non todos queren participar. O mellor queren participar 10, pero traballan de maravilla. Entón, iso como vexades. Moi importante, cando se fai un proxecto e-twinning hai que ter un certo compromiso co proxecto. É dicir, imos ter que traballar en e-twinning, colaborar, que é a palabra que sempre usamos cando empezamos o proxecto é ti queres colaborar en e-twinning? Vale, en e-twinning colaborar, moi importante, é traballar. Esa é a diferencia que hai entre un invitado e un socio. É dicir, imos ter que traballar, imos ter que arrimar o ombro, imos ter que facer todos un pouco da nosa parte. En caso de que non poidas traballar, porque polo motivo que sexa que este que é pear do proxecto, é moi importante tamén avisar ao resto dos socios para que tanto os socios como os alumnos se dean conta de que non pode seguir a cousa. De todos os xeitos, eu sempre son moi partidaria de negociar a cousa, é dicir, mirarse de algún xeito o proxecto pode sair adiante, cambiando un pouquiño, cambiando os obxectivos, cambiando a temporalización, tentar loitar un pouco polo proxecto, porque xeralmente son sair adiante. Ben, a ver, imos agora a pensar como imos facer un proxecto e-twinning. Cales son os factores clave? Ben, hai dous factores moi importantes, penso. Un é o tema dos socios. Temos que tentar buscar socios bons, é dicir, buscar xente con experiencia, buscar xente que non este tan formada, ao mellor. Ás veces traballas con xente que nunca traballou en e-twinning e faino moi ben. Hombre, sí, o ideal é tentar buscar socios que xa estén un pouco rodados. O ideal é que participen embaixadores. Hai moitas cousas que queremos facer, pero, ollo, hai moita xente que está empezando en e-twinning e que é valiosísima no proxecto. Dou fe delo porque está pasándonos cos proxectos deste ano. A segunda cuestión que é moi importante é que, como e-twinners, coido que temos que facer un pouquiño de formación.
A formación pode ser formal e pode ser máis informal. E hai moita variedade de formación. Hai que darlle as gracias ao Servicio Nacional porque está continuamente promocionando pois cursos no INTEF, están facendo eventos, están facendo webinars. Isto é unha formación continua a que proporcionan eles. Tamén, bueno, tedes aquí o CAFI. O CAFI ofrece un curso, coido que este ano foi en febreiro, corrixíreme se me equivoco, pero coido que o CAFI ofreceu un curso de formación moi bo, porque dixeronme que era moi bo, este ano. Sempre ofrece un sobre iniciándose en eTwinning. E despois o INTEF tamén, dentro da formación anual, ofrece un curso de iniciación a eTwinning e de aprofundizamento ou de seguir sí, pois coñecendo máis eTwinning. Iso é o que fai o INTEF. Pero tamén hai cursos pequerrechos que están moi ben e que proporcionan moi boa formación. É o caso dos NOCs e dos MOOCs. Os NOCs hai, pois, poden ser 9 ou 10 ao longo do curso. E son cursos moi pequeniños en duración, porque duran, eu que sei, pois unha semana, unha cousa así, sácase moito proveito deles, están moi ben, os cursos tanto do INTEF como do CAFI, eu recomendo vos. Ben, problemas, si, ides a topar problemas, xa vos aviso, pero tamén vamos a topar remedio a todo ello. Primeiro problema que temos nas escolas de idiomas é o absentismo dos alumnos. Temos alumnos que por causas moi diversas, a veces moi justificadas, teñen que deixar o curso ou teñen que ausentarse temporalmente do curso. Que temos que facer? Pois temos que motivalos. Temos que facerlle ver que eTwinning está moi ben, que poden sacar moito dele. E temos que utilizar plataformas. Temos que utilizar plataformas pois como as que utilizamos sempre. Uns utilizan pois Aula Cesga, outros Edmodo, pero temos que estar en contacto con eles, os alumnos, ao longo do noso proxecto eTwinning. Tamén vai a pasar outra cousa nos nosos centros, que é o tema de que, claro, é que eu somente veño á escola porque eu quero certificado, pero eu non quero meterme en eTwinning. Bueno, vale, o mellor esa é a postura que teñen ao principio, pero moi pronto van ver que eTwinning vai máis aló, porque vai tirar por eles, vai lles interesar moito. No momento en que empecen a ter contacto cos outros alumnos, van a querer seguir en eTwinning. Van a empezar a ver outras cousas, que non é xa o certificado, xa van ir un pasiño máis adiante, xa veredes tamén. Vale. Outro problema vai afectar ao claustro, que é que, claro, eTwinning é unha cousa nova, iso que é unha plataforma, é un club, é unha nova música, que será eTwinning? Eu non sei que é eTwinning. Bueno, pois temos que empezar a dar a coñecer eTwinning ao claustro. Isto faise pois a través da difusión que facedes, a veces pois hai difusión informal porque falades no departamento, na cafetería, no pasillo, falades por moitos sitios. Iso vai facer pouco a pouco que haxa máis interese no claustro. E despois sempre se pode preguntar. Podedesme preguntar a min que eu estou disponible para calquer dúbida, non hai problema. E despois o gran coco que vai a ter eTwinning, teno agora, penso que este ano pois estamos facendo frente bastante ben, é o tema da pandemia. É dicir, todos sabemos o que está pasando este ano, estamos moi sobrepasados todos os docentes e tamén os alumnos, e pensade que en Europa hai países onde está habendo, a que pouco tempo saíron deles, pois hai moito confinamento temporal, houbo clases en rede, as actividades son moitas, e somos humanos, é dicir, con tantas cousas non podemos. Con tantas cousas non podemos. Unha das armas que estamos utilizando para facer frente é a semipresencialidade. É dicir, hai escolas que xa están ofrecendo cursos semipresenciais e nós tamén estamos facendo uso da semipresencialidade, porque se vos dades conta, todos temos algún aula digital, estamos facendo algunha videoconferencia, etc. Iso é o que hai. Os grandes enemigos de eTwinning este ano, o gran enemigo foi a pandemia. E todos os problemas que tivemos este ano na escola con eTwinning foron derivados da pandemia.
Pregunto eu, estes problemas que acabo de citar son exclusivos de eTwinning? Eu penso que non. Eu penso que afectanos a todos, non somente a eTwinning. E despois tamén outra pregunta que lanzo ao aire é se podería eTwinning mellorar a calidade das nosas ensinanzas. Eu penso que sí, polo tema da motivación e polo tema de que temos diante a outros docentes de outros países que van a atraer moito os nosos alumnos. Pasamos un pouquiño e imos a falar agora da integración no currículo. A ver, temos que integrar sempre o noso proxecto no currículo. Iso facémolo todos os días, pareceme a min. É dicir, os contidos que dades na aula, tedes que relacionalo co proxecto. Os contidos, as competencias, todo tedes que relacionalo co proxecto. Non é nada novo, facémolo dende a un, penso. Podedes pensar en varias cousas, podedes facer unha integración total do proxecto na vosa programación de aula, podedes facelo así. E tamén podedes pois adaptar unha parte pequerrecha. Por exemplo, se o que ides a falar é o tema da alimentación, pois o que podedes facer é o tema da alimentación, tratalo no proxecto. Podedes facelo así. Pero penso que, bueno, os contidos témolos claros dende o nivel A1 ata o nivel C2. Entón non é unha cousa nova e podemos facela perfectamente. A destreza que máis van practicar vai ser a mediación cultural. Mediación cultural en todos os sentidos. É dicir, van a aprender cultura. Van a educarse, van a aprender cultura. E a mediación cultural é oral, é escrita, é de moitos tipos. Pasamos. Tamén é moi bo que haxa algún tipo de formación, de avaliación formativa. Avaliación que vai a ser pois máis ou menos formal. Isto tamén decididelo vos. É dicir, vos ides ver como vai avanzando o progreso na aula, que os alumnos van sacando proveito, que as habilidades escritas melloran, que as habilidades orais tamén melloran. Ides ver todo iso. Podedes utilizar rúbricas, podedes utilizar cuestionarios Google, podedes usar plataformas na rede, tamén podedes utilizar Moodle, moitos utilizamos Moodle. E, bueno, iso é moi útil para a avaliación do curso. Bueno, quero pararme aquí un momento porque quería ensinarvos dúas cousas. Unha cousa é esta avaliación de progreso que fixen eu para o noso plan proxecto que estamos desenrolando na escola. Se vos fixades é un cuestionario con Google Forms, un cuestionario Google, onde somente hai pois 4 preguntiñas, non hai outra cousa rara. Somente fixen iso, non? E, sen embargo, pois iso xa valeu un pouco para ter a... Ui, perdíme agora. Iso xa valeu un pouco para facer a avaliación, non? Ben, despois tamén outra cousa que vos quería ensinar é esta rúbrica que utilicei noutro proxecto que estamos levando a cabo na escola, que é o proxecto de Miles of Meals, que rematou xusto este mes. Se vos fixades, o que fago aquí é poñer a destreza que quero avaliar, pois a competencia escrita, a expresión escrita, todo o que eu quero ir avaliando, e despois pois vou poñendo se a avaliación é moi bien, bastante bien, suficiente, insuficiente, e poño tamén comentarios con exemplos. Iso é o que fago eu, vale? Ben, xa digo, podedelo adaptar e podedelo facer do xeito que queirades. Isto é moi útil para a avaliación do curso. Por exemplo, se a final de curso tedes un curso non certificativo e tedes dúbida se un alumno está realmente forte para pasar ao curso seguinte. A mí, neses casos de dúbida, axúdame moito, neses casos. Ben, deixademe ver unha cousiña. Non, imos ben, vale. Eu sigo para adiante. Outra dúbida. Entón, que podemos facer? Que podemos facer na plataforma e que podemos facer na aula? Porque eu agora estou contándovos moitas cousas, non? Bueno, pois imos falar un pouco de que podemos facer na plataforma.
A ver, eTwinning ten tres grandes espacios. Cando vos entredes en eTwinning, tedes que facer o primeiro de todo é registrarvos en eTwinning. É dicir, primeiro tedes que nacer en eTwinning. Para iso, tedes que ir aquí a un sitio que é o Portal Nacional. Este é o Portal Nacional noso, vale? O que temos aquí en España. Este Portal Nacional penso que deberíamos, sí, de ter unha versión en español, pero tamén en outras linguas, é dicir, por favor que haxa pronto unha versión en galego, unha versión en todas as linguas da península, porque hai moitos docentes que preferirían pois ter máis linguas aquí. Bueno, pois ides chegar aquí e ides ter que ir a accede ou regístrate. Entón, por aí, pois tedes que entrar e facer o vosso registro. Xa vos conto tamén un pouco que é o que vos van pedir. Van vos pedir datos do centro. Do centro, van vos tamén pedir pois información ao vosso centro. Son 2 pasos, coido que son 2 pasos para registrarvos en eTwinning. Son moi rápidos, son moi rápidos. Vai a cousa rápida. Despois de que xa estedes registrados en eTwinning, ides ter acceso a este outro portal. Este portal é o eTwinning Live. O eTwinning Live é o gran portal eTwinning. Este é o meu, estades vendo o meu. Vedes aquí arriba que temos People, Events, Projects, Groups, Partner Forums e Professional Development. Vale. Estas son varias seccións moi útiles, van vos axudar moitísimo para atopar socios, para poñer anuncios, para formarvos, para difundir o que facedes. Para todo iso vai a ser moi útil. E volvo a insistir, para aprender a funcionarvos neste entorno, o mellor é que vos formedes, porque é o xeito de sacar a maior parte, o proveito máis bo de todo isto. Vai a ser a través da formación. E finalmente, o que ides ter en eTwinning son os vosos twin spaces. Estos son os vosos espacios eTwinning. Ben, fixadevos nos meus. Eu teño aquí 4 espacios. Védelos. Son os 4 proxectos nos que estou este ano. Non son 4, son 3. Este daqui de European Citizenship non existe, é falso. Foi un proxecto que creei eu para un curso de formación. Está vacío, non hai nada, non hai absolutamente nada. Os 3 proxectos que estou facendo este ano son estes. Son o dos embaixadores, o de Miles of Meals e o de Nowhere Feels Like Home. Son 3 proxectos totalmente distintos. Do proxecto dos embaixadores imos falar noutro seminario que vai organizar o Servicio Nacional. O de Miles of Meals é un proxecto que estamos desenrolando, que remata este mes. Estamos desenrolando con, a ver, coido que non me vou equivocar, Francia, Italia, Polonia, Grecia, Inglaterra e nós, varios centros, además de España. E despois o proxecto de Nowhere Feels Like Home está integrado dentro do Plan Proxecta da Consellería de Educación. Somos o primeiro e o único centro, o único EOI que está formando parte desta modalidade do Plan Proxecta, porque hai outras modalidades, pero o noso centro é o único que está participando no Plan Proxecta. É un proxecto o que lle temos moitísimo cariño, logo imos falar del. Por qué? Porque deu moitísimos problemas tamén, houbo que adaptalo moito, pero as satisfaccións que estamos obtendo agora del son increíbles. É un proxecto que vai de maravilla, de verdade, vai de maravilla. Ben, bueno, pois estos son os meus espacios. Vos ides a ter o vosso espacio eTwinning no momento en que registredes o vosso proxecto. Despois imos ver como é un espacio. Ben, vale. Cando vos estedes registrados en eTwinning, ides ter que buscar socios e contactos. Os socios e os contactos búscanse sempre polo foro de eTwinning Live. Volvemos aquí
E aquí ides ver que eu teño pois un sitio onde se chama People. Eu en People vou poder ter contacto con xente, vale? Vou ter que poñer pois aquí o que queira, Italia, Portugal, o que me interese. Podo buscar por escolas, por países, por temas, podo facer moitas búsquedas. Despois tamén podo ter contactos, porque eu se entro no meu perfil, ides ter un perfil todos, cando vos registredes, xa veredes. Vos, cando entrades no meu perfil, pois eu teño contactos. Eu teño 66 contactos. Estes contactos, pois, son xente que me interesa ter contacto con eles, por exemplo, con Abel, que é embaixador, e que fixe un proxecto connosco. Vale, entón, a estes contactos son os que vou eu engadir aos meus proxectos. E vou ter moitos contactos? Pois non sei, hai xente que ten moitos contactos e non os usa, e hai xente que ten moi pouquiños contactos e que saquedes moito partido. Iso depende, vale? Iso depende. Eu non teño moitos contactos, hai xente que ten moitos. Ben, xa digo, tamén outra cousa que podedes facer é buscar por grupos e twinning. Fixádevos en cantos grupos e twinning estou metida eu, en moitos, sí. O que pasa é que na práctica pois uso dous, ou uso un somentes. Iso tamén, cada un ten que adaptarse ao que poida abarcar. Cada un as súas circunstancias, falando claro. Bueno, entón, eu agora xa teño socios, xa teño contactos, xa teño ideas, xa fixen un borrador do meu proxecto, e agora o que vou facer é rexistralo. Rexistro o proxecto e tamén preciso dun fundador. Un fundador que soe ser pois un dos meus contactos que dime que sí, que quere ser o fundador comigo e que vai pois asumir a dirección do proxecto. Vale. Despois de que teño xa o proxecto registrado, redactado e que xa o teño metido nun TwinSpace, teño que invitar aos socios. Entón, eu o que fago para invitar aos socios, por exemplo, aquí no noso proxecto de Portugal, pois o que fago é, fixádevos, vedes o noso proxecto? Sí? Bueno, pois, cando eu quero invitar a socios, eu aquí teño os meus proxectos activos. Vedes aquí onde pon Add New Partner, porque aquí é onde podo eu engadir a socios. Podo engadilos, podo suprimilos, podo cambiarles o rol, podo facer moitísimas cousas. Eu son quen dirixo todo iso, porque son a fundadora. Ben, moi importante, sí, moi importante. Se queredes ter unha panorámica de todo isto, eu recomendo, pois iso, a formación. Pero tamén temos unha paxiniña nos na escola de Coruña. Se entrades na páxina da nosa escola, baixades un pouquiño, aquí, a man dereita, tedes varias cousas, vale? Tedes unha imaxe sobre eTwinning. Aquí, pois, ides ter moita información sobre o que facemos na escola, que está moi ben, que xa somos eTwinning School, os nosos proxectos, vale? Mágoa que está todo en inglés. Os proxectos puxémolos en inglés, pero bueno, tedes por aí información sobre os proxectos, malo será que con Google Translate que non podíamos sair do paso. Pero despois tamén temos outra parte nesta páxina que se chama Seguridade Digital. Imos aquí. Aquí o que temos son varias ligazóns interesantes. Bueno, pois aquí en ligazóns interesantes aparece videotutoriais sobre eTwinning. Védelo. Imos pinchar aquí. Pinchamos. Entón, o que nos van sair son varios videotutoriais, deben de ser 6 ou 7, tampouco é tanto, onde aparecen, pois, aparecen videotutoriais sobre, por exemplo, como se pode registrar aos alumnos, sobre como utilizar Genially, utilizar Canva. Si vedes, son
6 vídeos, non é tanta cousa. Fixemos un pois sobre cada aspecto interesante. Probablemente fagamos máis vídeos, pero bueno, está ben por iso, porque polo menos pois davos unha idea. Vale, importante. O vosso TwinSpace é unha plataforma segura. Non teñades medo por iso e non teñades medo tampouco polo tema de utilizar TwinSpace. Utilizades moitas máis plataformas e moitas máis ferramentas online máis difíciles, moitísimo máis difíciles que o TwinSpace. TwinSpace é moi doado de utilizar, moi doado, moi intuitivo, e xa vos digo que non teñades medo polo tema do TwinSpace porque ídelo manexar perfectamente. É moi intuitivo, non tedes problema. A min personalmente deume máis problemas Flipgrid que TwinSpace, por exemplo. Claro, ides estar con menores. Ides estar con menores, os profesores sempre pedimos pois un consentimento que teñen que traer firmado dos seus tutores, dos seus pais. E tamén pensade un momentiño se o que ides facer vai sair fora da plataforma. É dicir, se ides a tuitear e ides a poñer cousas en YouTube, pois está ben que teñades un consentimento para utilizar a voz e a imaxe dos alumnos. Depende de a difusión que lle vayades a dar ao proxecto. Iso tedelo que sopesar. Problema que vos vai dar TwinSpace. TwinSpace vai ter un problema pequerrechiño, que é que non está sincronizada con outras plataformas. É dicir, cando os vosos alumnos poñan algo no foro do TwinSpace, a eles non lles vai a chegar ninguna mensaxe a Gmail, por exemplo. Non lles vai chegar nada. Tampouco de cando se registraron. Tampouco van a poder acceder a TwinSpace a través de Gmail. Nada, nada. É dicir, cada vez que teñen que coñecer a evolución do que están facendo en TwinSpace, van a ter que entrar a través de TwinSpace, non a través de outras plataformas. Por iso digo que é unha plataforma moi segura, está moi blindada nese aspecto. Ben, ides ter que registrar o alumnado, ídelo facer vos. O alumnado non se registra só, ides ter que facelo vos. Probablemente vai a ser a parte máis latosa do proxecto. Tedes que darlle a cada alumno unha contrasinal e un usuario. E despois, iso mesmo, van podelo utilizalo en distintos proxectos. Vos dadelles a entrada, eles xa entran directamente. Esa información convén que a teñades guardada. Por que? Porque van esquecela, e ademais tamén pola dinámica das propias escolas. Vos xa sabedes que a principio do curso matricúlanse X número de alumnos, pero que pasa? Que no mes de novembro hai unha ausencia justificadísima dun alumno que ten que ausentarse durante 2 meses, logo reincorpórase, olvidouse da contraseña, por iso digo que é bo que teñades pois esa información guardada vos. Logo, tamén tedes que configurar vos, cando creedes o vosso TwinSpace, tedes que configurar o proxecto con todas as súas partes. Un proxecto é unha árbore. Entón, é unha árbore que ten varias páxinas, varias ramiñas, que despois vanse bifurcando, e tedes que ir facendo vos unha árbore. Queredes ver unha árbore? Pois vou vos ensinar a nosa. Vou vos ensinar esta, que é do noso proxecto do plan proxecto. Mirade. Este é o noso TwinSpace do plan proxecto. Vedes onde pon páxinas? Ben, pois tedes Our Project, que é onde explico un pouco en que consiste o noso proxecto. Vedelo aquí. Puxémolo en inglés, e puxémolo pois tamén con moitas fotos, xa vedes aquí, non? As fotos que nos mandaron os nosos socios de Portugal, que lles teño que dar as grazas porque están facendo un proxecto boísimo, de verdade. E despois tamén puxemos a estructura e a cronoloxía de como se ia desenrolar este proxecto. Despois tamén puxen aquí as videoconferencias. Fixemos unha, pero imos ter que facer outra máis antes de pechar o proxecto. Un proxecto que é moi curtiño polas circunstancias da pandemia.
Despois tamén fixemos pois unha páxina para cada tarefa, tarefa 1, tarefa 2, etc. Xa vedes, non? Que cada tarefa leva unha páxina. E, por exemplo, na tarefa número 2, que ten un pouco máis de chicha que a número 1, que foi a presentación nos foros, na tarefa número 2 vedes como configuramos, vedes que hai pois dúas preguntas e vedes que utilizamos pois Mentimeter, non, para facer unha nube de ideas que algún día vai cargar, estou segura de que algún día vai cargar, porque na casa cargan moi ben. E despois desta nube de ideas fixemos tamén un debate que os alumnos tiñan que facer pois un pequeno comentario sobre seguridade online. Era unha cousa que estábamos facendo nesta tarefa, participaron bastante. A ver se me deixa agora. Xa vedes un pouco como fixemos, non? Empezamos os profesores a dinamizar o debate e despois xa seguiron eles. Mirade canto participaron. Falaron moito, non? E os alumnos de Portugal teñen moito interese en aprender castelán. É o que queren aprender eles. E sí, efectivamente, cando participedes en eTwinning Life e busquedes socios, ides ver que teñen moito interese, moitísimo, en aprender castelán. Concretamente, bueno, en xeral toda Europa, pero concretamente teñen moito interese os italianos e tamén os alumnos turcos. Vai haber moito interese en España, pero pensade unha cousa, eles tenen unha visión moi especial de España, porque a través dese interese no castelán van a chegar ao interese no galego e na nosa cultura, que non é por dicilo, pero é unha cousa maravillosa, é un auténtico tesouro. Van a aprender moitísimas cousas de Galicia, cando lles nombredes o Camiño de Santiago van a alucinar, porque despois, en todos os debates, en todos os foros que facemos nun proxecto dos embaixadores, din que teñen moito interese en coñecer Galicia e o Camiño de Santiago. Bueno, despois de facer as páxinas con cada tarefa, despois de todo iso, tedes tamén que facer o traballo final e tamén tedes que facer unha avaliación do proxecto. Bueno, nos fixemos a rúbrica que vos ensinei antes, e despois tamén tedes que facer a integración no temario. Isto todavía non o teño eu ben configurado, teño que facelo, para que vexades que non sempre teño absolutamente controlado cada parte do proxecto. Hai moitas cousas que tamén pois se me escapan, claro. Bueno, imos seguir un pouquiño máis. Bueno, a ver, entón, que facemos na aula? Porque, claro, eu agora estou falando de moitas cousas que facemos por TwinSpace, non? Bueno, pois na aula ides facer varias cousas. Na aula podedes facer debates para que os vosos alumnos pois melloren a expresión oral. Tamén podedes facer videoconferencias. Fixadevos que isto de as videoconferencias puxeno co signo de interrogación por unha cousa, porque as videoconferencias podedelas facer na propia plataforma de TwinSpace, pero ninguén vos saca de facer unha videoconferencia a hora que vos conveña ben a vos, cos vosos alumnos de IKI vía Webex. Para que? Pois para ter máis contacto con eles ao longo do proxecto. Pensade que isto é moi interesante se dar cursos semipresenciais. É dicir, a parte semipresencial non me chega o que teño que facer do curso meu, o curso puro e duro, entón imos facer de vez en cuando unha videoconferencia para botar adiante o de eTwinning, porque senón non progresamos. E tamén outra cousiña que podedes facer na aula é organizar equipos. É dicir, na aula, nos últimos 10 minutos de clase, pois acordar cronogramas, decidir prazos, quen vai facer que cousa, que ferramenta ides usar, ese tipo de cousas. En 10 minutos facelo. Ben, iso todo é o que facedes vos na aula. E que facedes na plataforma, entón? Bueno, pois na plataforma ides ter que subir material,
ides ter, pois, unha especie de, o que vos ensinaba antes do proxecto de Portugal, podedes crear discusión, o sea, podedes crear debates, podedes crear tamén unha especie de tableiros, uns taboleiros, e neses taboleiros o que podedes facer é subir imaxes, subir textos, podedes tamén unir o taboleiro cun debate, podedes facer todo isto. Bueno, podedes tamén subir vídeos. Os vídeos, corrixídeme se me equivoco, pero eu penso que os vídeos, o único xeito de subilos é se antes os subides a outra plataforma, por exemplo a YouTube. Senón, eu penso que non podedes subir vídeos a TwinSpace. Penso que non, Penso que non. Ben, na plataforma tamén podedes interactuar en foros. Os foros é o mellor que podedes facer para a parte que fan eles dende casa. É dicir, poñedelles deberes e que interactúen nos foros. Porque eles por aí polos foros van correr e van moverse moi ben, xa veredes. E tamén podedes, pois iso, crear páxinas. Hai alumnos que poden ter o rol de editores. Poden eles tamén editar páxinas. As páxinas somente as crean os socios. Non chegan os alumnos a crear páxinas, pero sí que poden editar. Bueno, e videoconferencias. Xa digo que vos podedes organizar as videoconferencias como queirades. Podedes usar Webex, podedes usar TwinSpace, podedes usar Zoom, o que queirades. Podedes utilizar moito tipo de videoconferencias. Vale. The big question. Entón, que ten que ver eTwinning co ensino mixto? Eu penso que, polo que levo dito, xa bastantes cousas van a ir surdindo, non? Bueno, pois que hai un uso moi importante da tecnoloxía. Volvo a dicir, o mellor eu agora estiven nombrando moitas cousas así de golpe, vos intimida un pouco o tema da tecnoloxía. Hai moitas aplicacións que usades todos os días moitísimo máis complicadas que TwinSpace. TwinSpace é unha aula virtual, pero ollo, non é Moodle. En Moodle facedes moitísimas máis cousas que en TwinSpace. Moitísimas máis cousas. Queredes ver aquí unha cousiña interesante? Pois imos vela. Mirade. Isto que temos aquí é un diario de proxecto eTwinning. Vos conto un pouco. O proxecto que fixemos con Grecia e con Inglaterra é o único proxecto eTwinning no que eu non son fundadora. Entón, que foi o que pasou? Pois que estábamos facendo tantas cousas que eu tiña medo de olvidárseme de que estaba facendo ao longo do proxecto. Entón, o que decidín foi facer un diario do proxecto onde ia poñendo, sabedes que empecé en decembro, onde ia poñendo exactamente como ia progresando o meu proxecto, bueno, a miña parte do proxecto, non? Entón o que fixen foi, inicio, vou contando cousas, vou subindo cousas que penso que lle pode interesar o alumnado, ben, tamén vou poñendo tarefas. E despois, aquí na parte de difusión, pois puxen unha páxina sobre a difusión do proxecto. Fun poñendo moitas cousas, xa vedes, non? A difusión, con links, fun poñendo links. A integración no currículum, fun por módulo, o que vos ensinaba antes. E tamén puxen a avaliación cas rúbricas, vale? Cas rúbricas e cos cuestionarios, para que me quedara a mí unha idea clara de como me ia movendo. O diario de proxecto non é obrigatorio, para nada, para nada. Eu fíxeno porque eu quería facelo, para poder ubicarme ben nun proxecto, pero xa digo, podedelo facer ou non, iso como vos vexades. Leva tempo, os diarios de proxecto levan tempo, iso tamén. Puxen tamén aquí algún vídeo tutorial interesante de algún compañeiro, porque me pareceu moi bo, iso que teño no meu diario. Vale. Tamén pensade que ides ter que crear contidos digitais, que é o que estamos facendo no aprendizaxe semipresencial, no ensino semipresencial. Vos estades creando infografías cos alumnos, presentacións, cantidade de cousas. Pois iso tamén idelo facer en eTwinning. Hai moitos vínculos de unión. Bueno, sí, tamén un traballo en equipo. É dicir, ides aprender vos, como profesores,
e van a aprender eles como alumnos, pero van a aprender colaborativamente. Isto é moi interesante. Na aprendizaxe semipresencial pasa o mesmo. Vos aprendedes, non? Pero tamén aprendedes colaborando. Pensade tamén se ides facer un proxecto interdepartamental, que eses son os bonitos para as escolas, os que me gustan a min. Pensade se ides facer nese caso, pensade que ides ter pois distintos socios. Entón, cada departamento ven ser como un país de Europa co que traballades. Vale? Bueno, eu penso que nas escolas de idiomas, co tema do Splendid, empezamos a participar, a coñecernos un pouco interdepartamentalmente, non? Que penso que é unha dos grandes logros que fixo este proxecto do Splendid. Coñecernos uns a outros, as boas prácticas e como estamos facendo cada un, non? E despois pensade tamén que eTwinning acepta distintos niveis, acepta moitos idiomas, eso tamén pasa ca semipresencialidade. A semipresencialidade non se limita aos niveis C1, nem aos niveis C2, vale? É unha cousa que está avanzando en todas as escolas en distintos niveis. Bueno, isto precisamente penso que vai a distinguir aos nosos proxectos de escolas, que traballamos con distintos niveis. Ben, e a min por que me interesa? Porque me interesa a min, ao centro, ao profesorado, e o que vou sacar de eTwinning. Bueno, primeiro, visibilización e recoñecemento social dos nosos centros. Pensade que as escolas de idiomas é unha cousa moi nova para eles. Falades con eles e lles contades que é unha escola de idiomas e alucinan. Vale? Porque non hai unha cousa semellante en Europa. Non hai en Europa. Entón, imos ser máis visibles e vannos recoñecer máis se facemos proxectos eTwinning. Tamén pensade na nosa internacionalización, é dicir, nós temos que empezar a mirar un pouco máis aló do noso territorio. Non é simplemente Galicia, non é simplemente España. As escolas de idiomas teñen que coñecerse. Insisto moito nisto sempre. Despois, tamén é unha forma de dinamizar o ensino. É dicir, o alumnado ás veces é moi pasivo. Co eTwinning pódense animar a facer outras cousas, pero isto tamén depende moito do grupo e das circunstancias. Ás veces temos un grupo moi dinámico, ás veces non. Ás veces temos moitas necesidades especiais na aula. Tedes que observar un pouco o que tedes na aula para despois adaptar o voso eTwinning. Pero penso que iso estamos facendo todos os días, non é unha cousa nova. E logo tamén está o intercambio de boas prácticas. É dicir, vos ides aprender moito dos de fora. Ides aprender, eu que sei, se os de Grecia están moi postos en Powtoon, se os de Turquía utilizan Prezi, ese tipo de cousas. E debos enterar de moitas cousas. Eu aprendi moitas ferramentas online gracias a eles, por exemplo. Entón, que teño que facer eu agora de toda esta presentación que deu Carmen, que xa estamos medio mareados con tantas plataformas? Primeiro, registrarvos e formarvos un pouquiño. O primeiro é registrarvos en eTwinning, o primeiro é nacer. Despois, formarvos un pouquiño, educarvos, empezar a crecer. Tamén é bo que faledes cos compañeiros para buscar apoios. Polo menos tede un apoio no voso centro. Tamén agora que xa estamos facendo un pouco os horarios do ano que ven e mirando como vai a ser a cousa para o ano que ven, pois podedes empezar a preguntar que niveles ides impartir, vale? Esa é unha cousa boa, non? Para saber o que ides poder sacar do eTwinning. E tamén é unha cousa moi bonita facelos interdepartamentais. Se podedes ter contacto con outros departamentos, genial, moi bo, porque iso vai gustar moito, de verdade. O que dicía antes, se podedes facer un proxecto curto, espaciado ao longo do curso, curto quere dicir que non sexan simultáneos, é dicir, o que comentaba antes, facer proxectiños de 2 meses, de 3 meses, e que sexan ao longo do curso, varios. Varios significa 2. Eu son realista. Eu suxiro 2. Xa non digo 3. Eu suxiro 2. Por qué? Porque tedes que ter en conta vacacións, confinamentos, ausencia de alumnos, as vacacións dos de fora,
É dicir, vai haber moitas cousas polo medio. Por iso digo que 2 proxectos xa están moi ben, genial. Bueno, e tamén outra cousa, hai que empezar a sementar xa. É dicir, o que xa empece a ter ideas de proxectos eTwinning, que empece a contar cousas en eTwinning Live aos de fora. Por que? Porque os vos eTwinners voan. É dicir, eu agora vou pechar proxectos, pero eu agora xa quero ter palabra dos socios cos que traballei agora para dicirlles se lles interesa traballar comigo ano que ven. Por que? Porque senón vou nos ter comprometidos xa no mes de outubro e vou me atopar con que non vou ter socios de confianza, os vos, os que van a axudarme no proxecto. Por iso precisamente digo que estamos na época de sementar para outubro, para que en outubro empece xa a subir a planta. Bueno, pois xa chegamos ao final, moitas gracias, graciñas a todos, espero que fora de moito interese, e simplemente pois iso, que aquí tivechedes pois unha idea de os proxectos eTwinning e de como estamos funcionando en Escola de Idiomas. Así que nada máis, espero que fora do voso interese. Grazas. Grazas a ti, Carmen, porque, bueno, eu creo que destacamos varias cousas, pero sobre todo a xenerosidade coa que compartes o teu traballo, recursos, nos ensinas as tripas do teu TwinSpace, parabéns polos proxectos que estades levando a cabo, grazas tamén por ese entusiasmo que transmites, porque creo que xa despois disto todos queremos probar polo menos e empezar a fedellar un pouquiño no TwinSpace. E grazas tamén pola franqueza, que creo que é algo que todos agradecemos, que nos indiques cales son os desafíos, cales son os posibles problemas que poden xurdir, agradecese a hora de abordar un proxecto. Todos somos conscientes de que hai moito traballo, tempo e esforzo detrás, así que grazas por poñer tamén iso sobre a mesa. Tamén grazas aos que fostes comentando polo chat, Nancy, a vosa experiencia, tamén por transmitir un pouco a xente que nos segue en YouTube. Nancy comenta que sempre hai moitas propostas de parte de Turquía, que sempre están buscando socios, tamén que enriquecen o TwinSpace no caso de Ourense con presentacións de Genially, como a que pregou Carmen hoxe. Constame tamén que na EOI de Vigo, se non me equivoco, tiñades levado a cabo proxectos eTwinning. A EOI de Vilagarcía ven de recibir tamén o recoñecemento como centro eTwinning e tamén teñen proxectos en marcha. Non sei se en algunha outra escola que tamén nos podades contar a través do chat. E non sei se tendes algunha pregunta. Eu se non tiña unha para ti, Carmen, que seguro que ao mellor vos tamén estades preguntándovos isto, que mencionabas o tema da plataforma, por exemplo, no caso do alumnado SEMI, como levan o de empregar dúas plataformas, a plataforma Moodle para aula e tamén a de eTwinning para facer outro tipo de actividades dos proxectos? Lévano ben, son dúas plataformas distintas, non teñen nada que ver, pero lévano ben, Ti o que tes é que ensinarles a plataforma a principio de curso. Isto vai ser TwinSpace, vos tedes que chegar aquí aos foros, fixadevos en cada páxina que ten o proxecto das tarefas, vale? Iso é o que lle tes que explicar ti a principio de curso, pero lévano ben. Eu penso que todos utilizamos moitas plataformas para moitas cousas, hoxe en día, non? Sí, non pasa nada. Sí? Perfecto. Sí. Non sei se hai algunha outra pregunta ou algunha cousiña que toda a xente está agradecendo. Por certo, Carmen, no chat a túa intervención, tamén nas redes sociais. E Nancy comenta tamén que ten grabado tutoriais sobre como utilizar a plataforma e pasarllo ao alumnado. Moi ben, moi boa idea, genial, genial. Tedes que facer un traballo de acompañamento con eles, vale? Pero iso pode ser ao principio, logo xa van eles sós, igual, sí. Perfecto. Entrounos tamén unha pregunta, Carmen, a ver se non la pode responder, que a videoconferencia de eTwinning, que emprega Adobe Connect, permite dividir os participantes en breakout rooms, en salas de reunións? Non.
Non, é unha plataforma moi segura, pero non é tan sofisticada como outras plataformas que usades vos. Volvo a insistir, eu agora o mellor asusteivos un pouco co tema das plataformas de que hai tres, unha cousa, outra, unhas páxinas tal. Vanvos meter moito máis medo outras aplicacións e aprender a utilizar outras ferramentas online que aprender a utilizar TwinSpace. TwinSpace vai vos aparecer moi primitivo. Pero é primitivo, eu non entendía porque era primitivo, non o entendía, pero é polo tema de seguridade. Vale, para ter moi controlados os alumnos, o que se fai aí dentro. É por iso. Sí. Que bueno, por outra banda, é un dos atractivos desta plataforma, non? Como ti mencionabas, que é un espazo privado e seguro, pois, que é o que realmente queremos para o noso alumnado e, bueno, especialmente con aquel que é menor. Así que grazas por transmitir isto tamén. Pois estupendo, Carmen. Nada, emprazámonos todos para a seguinte cita que temos, que é un pouco de celebración, de transmisión das aprendizaxes do curso que vimos de ter agora. Será o 6 de maio ás 11 e non será en aberto en YouTube, senón a través de Webex. Nada, vémonos daquela para celebrar esas aprendizaxes con compañeros que temos hoxe aquí de feito, Begoña, Marta, Luís, Carmen, Ana, Ángeles, Uxía, así que vos convidamos, por favor, Rosa, convidamos vos a que vos unades a esa sesión o 6 de maio. Moitas grazas pola vosa asistencia e seguimos nas redes. No te he saludado, Diana, porque llegué justita. Vale. Nada,